Pretendemos que esta edición sexa unha edición aberta en todos os aspectos, que sea un festival diverso, inclusivo, aberto a todo tipo de públicos e de espectadores, que sexa unha conexión e unha socialización interxeracional e, sobre todo, aberto, como dixen antes, a outros tipos de música. É certo que o festival é o Festival Folk na Beira do Sar, pero, en realidade, nós o que pretendemos é que ese folk na Beira do Sar non se quede solo no folk, sino que sexa o folk e todo aquelo que ten unha raíz cultural galega, que se fai en Galicia. Ano tras ano vamos juntando novos patrocinadores. Este ano estamos tremendamente agradecidos ao Centro Comercial As Cancelas e ao seu xerente Javier, que nos abriu as portas desde o primeiro momento, dándonos todas as facilidades do mundo e apoiando esta iniciativa que para nós, lógicamente, é un orgullo, claro. Todo isto no patrimonio, este patrimonio histórico tan importante que é a Colexeta do Sar, que tanta significación ten para a cidade de Santiago de Compostela e para o conxunto de Galicia, e efectivamente todo isto pues, forma parte do final dun proxecto que pues, acaba de nacer, como a quen di, a quinta edición, pero que ao final ten eses valores que hai que apoiar desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería de Cultura, eso que ten que ver de apoiar e defender o patrimonio e, por suposto, facelo no ámbito da cultura tradicional, eso que chamamos tradi, o folclore tamén, e tamén a lingua galega, é dicir, que todos os ingredientes do material e do inmaterial están aquí presentes. O que buscamos con esta xornada de cultura e convivencia é eso, que sexa unha festa da cultura galega, da cultura do baile tradicional, que, como dixemos agora, acaba de ser declarado BIC, do patrimonio histórico, esta Colexeta do Sar, o primeiro monumento declarado BIC en Galicia, este espazo, tanto o claustro como a horta da Colexeta e a praza, espazos que para nós como asociación son emblemáticos porque foi onde nacimos e queremos que sexa unha festa que recolla todo ese tipo de iniciativas que durante 46 anos que facemos agora como asociación pues levamos desenvolvendo, claro. Ten moito mérito, obviamente. A ver, dispoñemos en Galicia de agrupacións deste tipo espalladas por todo o territorio e ten moito mérito, non só levar moitos anos, senón que ademais levar moitos anos e seguir impulsando iniciativas como esta. O broche de ouro vai a ser, como sempre, Carlos Núñez o domingo, con esa xira Lugares Máxicos, e como el di, e como ti ben dis, nun lugar máxico. Está con Noxco desde a primeira edición, e para nós é un placer que ano tras ano queira vir a iniciar a súa xira de Lugares Máxicos aquí na Colexeta, e se non me confundo, creo que este ano vai a presentar ainda por, se fora pouco, bueno, pues ese 30 aniversario da Irmandade das Estrelas. Polo tanto, festa asegurada, invitamos a todo o mundo. Non quedan moitas entradas porque hai que cumplir cun aforo e estamos aí no límite, así que hai que ir apurando para coller as últimas entradas que quedan.